Un centenar e medio entre acordes, melodías e compases. A banda de música de Sober celebra o seu 150 aniversario do mellor dos xeitos, tocando. Os concertos de conmemoración comezarán este sábado 13 cun acto no que estarán acompañados da agrupación Os Parentes. O primeiro acto que vamos a facer, fixemos cousas da Escola de Música, pero agora propiamente da banda vai ser con un grupo local que se chama Os Parentes, que ten moitísimo éxito pola comarca, porque aparte de facelo moi ben, son moi coñecidos. É un pouco, salímonos un pouco do noso repertorio habitual para fixamos arreglos de música propia deles e de outros grupos galegos, como de SES, dos Herdeiros. Unha fusión de músicos con estilos diferentes, pero que non forzas para sacar o maior partido aos seus talentos. Hai desde rock hasta temos blues, temos rap, temos xa popular, máis estilo que chaman folk, non? Un pouquiño de todo, que pretendemos abarcar un pouquiño que é a música galega, sobre todo que a xente pase ben coa música de autores galegos. A segunda celebración será o 3 de agosto e reunirá a todos os compoñentes actuais e pasados da banda, para así xuntar as artistas que conformaron a historia da mesma. O segundo acto que imos a facer, tivemos a ben pensar en toda a xente que sigue con nós, pero xa non está na banda, que forman parte desta gran familia que é a banda de música de Sober, que a pesar de non seguir tocando neste momento, toda a xente que pasa sempre garda un especial recordo da banda. Imos facer un convite para todos. Primeiro vamos a tocar, e están todos invitados a que traigan os seus instrumentos. Contra novos ritmos como o pop ou o rock, a música popular segue atraendo incluso aos máis pequenos, nun concello marcado pola tradición musical. Sigue tendo o seu público, sobre todo a xente maior que sigue acudindo aos concertos e vai heredando un pouco esa afición pola música de banda. Porque nunha localidade coa cultura musical de Sober, que goza dunha das bandas máis antigas de Galicia, as melodías continuarán soando moitos anos máis.